Tras la compra no ano 21 por parte do Concello de Pontevedra do Convento de Santa Clara, a Deputación de Pontevedra promove o estudio histórico-artístico deste conxunto no que estamos, deste Convento de Santa Clara. Este estudio histórico-artístico que vamos a acometer pretende afondar nos máis de 15.000 metros cuadrados que comprende o conxunto de Santa Clara. Para elo, executaremos máis de 60 sondaxes arqueolóxicas e abriremos unha superficie que andará e rondará os 700 metros cuadrados. Aí está. Comezamos as sondaxes pola zona leste do convento, onde levamos a cabo a apertura de 4 sondaxes. Nunha delas documentamos un amplo lousado, posiblemente vencellado, con un edificio xa desaparecido do século XVI ou XVII. Na outra, unha canle de pedra para abastecer de auga os diferentes terreos do convento, e por baixo, a 2 metros de profundidade, 5 tumbas, das cuales excavamos 3. Nunha delas atopábanse restos humanos, aínda que moi deteriorados. Tamén estamos levando a cabo traballos noutras zonas do convento, tanto na zona sur como na zona oeste. Estamos abrindo diferentes sondaxes para determinar que estructuras ou non poden aparecer. Empezan a aparecer algúns restos, pero son difíciles de determinar aínda a día de hoxe. Ata o momento, o máis sorprendente de todo o documentado neste proxecto é o aparecido na zona norte do claustro. Unha vez levantado o piso de cemento que recubría toda esta área, documentamos ata 26 tumbas, das cuales excavamos 10, nas que se atopaban restos humanos, algunhas en moi bo estado de conservación e outras feitas realmente pó. Tamén interesantes os restos atopados na zona da portería, onde excavamos 5 tumbas, documentando 3 caixas de madeira, algo excepcional aquí en Galicia, e no seu interior tamén conservamos restos humanos.